Con las vistas, pero te sientas, descansas. Sí. Estamos aquí, director Pepín. El tema de la madera, ¿no? Porque es. De acceso restringido, yo non digo nada. Eso. Unha perla blanca como a dos pendientes. Juan Ramón É un Jiménez, fruto blanco, carnoso. Que decía Juan Ramón Jiménez, son las Dende o pedras punto, claro, dende o punto de vista da biodiversidade, o seu valor é como unha perla. Son sementes vale, como estas, vale. que metemos en frigorífico. A hormona ven pa cá. Chegado o seu momento, sementámolas. E a verdade é que sí que está habendo un poder bastante. Sí. E cando a plantaches esta? Esta, aquí metina con hormona, esta, a grande, Sí. a nai, metina no 2024, esta foi no 2025. Que creo que Esta é máis, a época do ano en que facelo eu creo que é máis é importante primordial. a época do ano onde para coller bo material e a época do ano no que escolles o material. Bueno, si no sé, non te digo cuál é. Sí, donde non fastidiemos outras. Aí. Aí, veña. Teo. Vale, vamos. Ah, mira, tamén, non? Pois aí está. Nada, ahora debería meterlle man, Sí. agarrar así. A ver, eu non quero estorbar. O sea, como a criatura, é a cabeza do menino. Sí, efectivamente. A cabeza do menino. Perfecto. Así. Sí, pero echa con la lento, mano. Ah, con la mano. Sí, ahora mellor ca man. Sí. Perfecto. Mira, Plantas van. De feito, temos aí unhas plantadas Listo. Incluso nalgún parque do de. Ala. Oye, eu xa fixen, eh? Ahora a ver quen fai un burato. Máis, un pouquiño máis. No. Temos que falar de seguridade. Seguridade despois de distintas actuacións que levou a cabo o Porto, e que vos detallarán a continuación, pero que supón que despois do temporal xa teñamos todo habilitado para que aqueles que desexen visitar Cíes pois poidan facelo. Pero non só iso, sino que sabedes que si por algo loitamos é porque sexa compatible o disfrute das persoas, a seguridade, pero tamén a nosa biodiversidade. De aí que no día de hoxe imos a proceder á plantación de camariñas. Sabedes que pois é unha especie autóctona nosa, das dunas, e aquí sentímonos moi orgullosos porque a nivel mundial, despois de unha investigación na cal colaborou tamén a Universidade de Vigo, pero con un traballo importantísimo por parte do Parque Nacional, fomos quen de facer reproduccións, incluso tamén in vitro, e reproducir aquí mesmo, no propio parque, a través de, bueno, hormonas e distintos ámbitos que foron levando a cabo de proba error, pero que agora mesmo a xerminación é moita. Pero ao mesmo tempo sí que tamén imos facer valoración das primeiras que se presentaron e ao longo deste ano pois a supervivencia é dun 80%. Polo tanto, a biodiversidade é primordial, a seguridade sin dúbida, e xunto con isto, de cara á temporada estival, tamén procederemos á licitación do que é a pasarela que vemos ao fondo, a pasarela de Rodas, con unha inversión de máis de 155.000 euros. Polo tanto, é importante presumir do noso Parque Nacional, é importante presumir de Cíes, pero por outro lado tamén temos que saber o esforzo que está facendo en este caso o Porto xunto coa Consellería de Medio Ambiente e a través de proxectos como é o LIFE, no cal levamos xa invertidos máis de 3 millóns de euros.